señoras e señores, son as 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato, neste a Voltas co Prato do verán. Eu sei que estamos moi preto dos 5.000 seguidores, pero ti que estás na casa... Ainda non nos sigues. Mal, sabedes por qué? Porque en @Voltas co Prato temos un sorteo aberto. Un lote de produtos, ademais, o próximo luns, o luns día 3, diremos quen é o gañador ou gañadora, así que, por favor, participade, porque repartimos cousiñas tamén para a xente da casa do Voltas co Prato. Moi atentos e atentas ao programa do luns, porque repartiremos ese lote de produtos. Ai, as receitas que facemos, que son maravillosas, que están aí nas nosas redes sociais, e que cociñan dúas persoas que son, como di o noso queridísimo convidado de hoxe, xente da boa. Así que pase, por favor, Estefanía Colmeiro e Xoanqui Ameixeiras. Un aplauso. Vaya parella, vaya parella. Yeah. Vaya parella. Clase, espectáculo. Que honra. Clase, espectáculo, estilo. Aí temos a Estefanía Colmeiro, diante das cámaras. Que tal estás, Estefanía? Boa tarde, cañotas. Boa tarde, como estás? Moi ben. Estás ben? Sí. Estás contenta? Estou moi leda. Estás? Sí. Véseche ben, Home. Véxote feliz. Non sei como está o noso queridísimo Xoanqui Ameixeiras, que se Estou facía perfectamente. unhas semanas que non vía. Que tal estás? Sí, sempre ben. Estando ben. contigo, xa sabes que he vir aquí a este programa, que fantástico. Cando ves aquí, ves de festa. A verdade é que sí. Bueno, Claro. non me quero esquecer de darlle as grazas á xente da casa, porque é que onte, sí, señores e señores, volvemos bater o noso récord de audiencia, un 21%, así que moitas grazas á xente que está na casa, que nos ve todos os días. Sodes maravillosos e maravillosas. E este aplauso é para vos. Gracias. Gracias. Supoño que a xente da casa quere cociñar, así que, señoras e señores, imos ver que nos trae Marisa de Volga. Hola, sou Marisa de Varga. Vou a decir como fago eu a langosta en salpicón. Primeiro hai que cocer a langosta, deixar enfriar, cocer tamén un huevo. Ao ter eso cocido, retírase. Preparar a vinagreta. Cebola moi picadiña, pimento rojo e pimento verde, picadiño, aceitunas, todo picadiño. Mais perejil, pois agregarlle o aceite e vinagre e decorala ca yema de ovo. Decoro tamén ca cola máis ca cabeza. E xa, vai vos a gustar, que está buenísima. Venga, vémonos. Bueno, Marisa propónnos un salpicón de lagosta, porque esta fin de semana é a festa da lagosta na Guarda. Nós queríamos honrar ese produto que é tan noso e tamén do sur de Galicia. Non sei que ides facer vos. Xoanqui Ameixeiras. Eu, unha lagosta ao forno, pero con un mollo de limón. Moi rica. Lagosta ao forno. Con un mollo de limón. Con mollo de limón. Onde sacaste ti eso? Onde saquei eso? Onde saquei eso? Yeah! No meu libro, amigo. O libro que acabo de Si é que quitar. ten un libro, Xoanqui Ameixeiras. A ver, déxame verlo. Home, mira o título solamente, para encher o peito. O libro de Xoanqui Ameixeiras. Vamos lle dar un fortísimo aplauso a Xoanqui, porque acaba de sacar o seu libro Receitas para encher o peito. De aquí saquei esta Que maravilla. Sí, O sea, que a receita que vas facer é do teu libro. O meu libro que fixen con un lumbrigante, pero exactamente igual. Que podes É o facer mesmo igual. xeito e tal. Este que é o que é pa min, non? Ese pa ti. Toma, Ricardo, toma, eu xolín. Ti xolín, xo fixeches. Teño máis- Bueno, pois estaremos moi atentos e igual che copiamos algunha que outra receita do teu libro, vale? Para o programa. Estaría encantado. Si non che parece mal. Teño 75, así Perfecto, e nós temos 75 programas por diante para facer. Como mínimo. Como mínimo. E a nosa Estefanía Colmeiro que vai facer? Pois eu vou facer a mesma receita que Marisa. Oh, Sí. Oh. Pero cunha voltiña. voltas co prato. Para que non lle... A ver, espero Vale. que non lle moleste, espero que lle guste esa voltiña que lle vou a dar. E que vai ser? Pois en vez de facer a lagosta cocida, vou a facer a grella. Moi ben, interesante as dúas receitas de lagosta que temos hoxe no Voltas co Prato. Señoras, señores, cociñamos do mar, cociñamos lagosta, marchamos con Xoanqui Ameixeiras. Imos alá. Veña, vamos. Vamos aló. Como vai o tema? Veña aquí, teño bichiño, Como mira, vai o para tema? O mismo vai o bicho. Vale, Vai o bicho. mira. Espera, que vas facer? Que vas facer? Bueno, vou quitar a antena, porque senón isto non entra no forno. Ah, vale. Ou plejas ou fai Sí, a verdad, mantena. É aquí pouco hai que chupar. Que queres facer? Xa estás argallando, non? É máis larga a antena, mira. For you. É máis larga que o corpo. Sí, Que fuerte, a antena, é enorme, Sí, Parece... sí, sí. Bueno, ten dúas, Nesta casa aquí, neste caso. Ven con unha, Ven pero... con unha, efectivamente. Ten dúas. Bueno, entón, o primeiro que vas facer entendo que é partila, non? Abrila. Efectivamente, pola metade. Hai outro xeito de abrila que é darlle a volta, bueno, Ah. despois explico, e con unhas tisoiras coller e quitar todas as patiñas, pero Sí. neste caso queremos abrila pola metade porque queremos aproveitar a cabeza. Hai xente que a cabeza la quita, medio a descarta, que va? Ahora explico por qué, o chollo da cabeza na Pero cabeza. eso pasa tamén moitísimo cos lagostinos, co Depende, lubricante tamén, si non? son frescos e son daqui galegos, Claro. aproveita todo, machiño. Aproveita porque, todo. home, claro, é que aí onde está todo o sabor. Onde está o sabor? Efectivamente.
Entón, pártela a metade. Efectivamente, mira, E estou despois que é o que se lle facendo, fai? se te fijas, meto aquí a bandexa esta de ferro debaixo, porque quero recoller todo este xugos, ves que está aí? Non quero que se perda nada. Vale, Por vale. eso estou facendo o chollo aquí na táboa, pero non quero perder ningún destes xugos. Porque entendo que despois vale ao meter no forno o que sexa, vai a ir para necesitas iso. Efectivamente, efectivamente. Vale, vale, vale. Bueno, ahora o temos así media aberta e agora, Ostras, ves? vale, córtase. Ahora cortamos así por aquí. Non debería, se o faz ben desde o principio... Non debería ser moi complicado. Ola! Xa está, ves? Non o tengo. Mira, Pois mira que eu pensei que era Mira, difícil. mira, Ola, un sarriga, bueno. Bueno. Esto descartamos... Pero escoita unha cousa, Eu entendo que isto todo non se come. Mira, isto cómese todo, porque Sí. ademais, nos lubricantes tamén, aquí ás veces aparece unha bolsiña que ten unha cor oscura. Sí. Entón, eso, con unha culler e con un coitelo retirámola, porque aí sempre ten un pouco de area. Eso é o único que descartamos. E o resto cómese todo? O resto cómese todo, non hai fallo. Oh, vale, vale. si collemos, e si vemos tamén o que lle acabo de quitar, si vemos un cordón negro ao longo, tamén Tamén. o retiramos. Vale, vale. Neste caso está moi limpiña. Ese cordón negro tamén o teño os langostinos. Tamén os teño Claro, langostinos e o intestino todo. Vale, vale. Pero eso como os chipis, os calamares, Sí, que sí. por dentro o palpas e dice aquí ten peixe dentro. Vale. O pescaro, en este caso estaba baleira, non? Pois nada, isto vai directamente xa prácticamente para o forno. Moi ben. Vamos a facer yo o mollo. É listo para ir para o forno. É listo para o forno, Pois a xente sí, que está na señor. casa que nos chame 664-483-419 o teléfono do Voltas co Prato. Queremos saber como facedes vos a lagosta na casa. Por favor, chamade ao programa e recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez, 50 doutra na Voltas co Prato. Estamos a venres 30 de xuño. Moita xente comeza as vacacións e seguro que comezar con cartiños é moito mellor. Así que, chamade ao programa. Marchamos con Estefanía Colmeiro. Veña, vamos alá. Xo. Ai, Estefanía. Mira qué pedazo tú enorme, tú enorme. lagosta. Pero por un que son tan poco- distintas? Por qué? Porque a dela é como un pouco máis rosa, Sería non sei. unha femia Pode ser. e outra un macho. Pode ser, pode ser. Non tiña ovas, No, non? ostras. Que pasada. Mira, vente, sabes que a vente ver a de lagosta- Xanqui, vente ver a de Xanqui, que ti controlas. Claro, vente a pues ver. igual é unha Espera, femia. vamos ver a de Xanqui a ver se é unha femia. Vente. A ver. É que é como máis... Ver, ten outra cor, non? Claro, eu diríache que esta lagosta pode ser que sería unha femia. Efectivamente, isto podemos cortalo tamén. Eu creo que si estos queremos. son, si non me equivoco, Pero están son ricas, os é como o ovos centolo, que antes- moitas veces falamos do centolo, do macho e Sí. da femia, e moitas veces temos que descartamos o macho. Aí estamos vendo as dúas, na casa Sí. están vendo as dúas, as diferenzas das dúas lagostas. Claro, coidadiño. Pasa co centolo, O pasa coa centolo o nécora, macho ten un sabor efectivamente. impresionante, Sí, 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 que sí. non ten a femia. A femia ten ese coral que está moi rico, ademais que un empratado cando Sí. faz e tal, e que está moi bon, e podes traballar con el. Pero Veña. un centolo macho, Vamos, coidadiño. cociñar. Vamos. Vamos. Como de todo na vida. Como de todo. Hai que Sí. probar de todo na Hai vida. de todo. Sácanse boas cousas dos dous. Vale, vou a facer a grella. Teño a Correcto. grella agora mesmo ao Canto? máximo, Ao máximo, está a aí. 200 grados. Noto o calor, noto o calor. E mira, isto é o que é a tripa. Ah, tamén. iso é o que hai que sacar que lle sacou Efectivamente. Esta está Xanqui. limpa. Xanqui Moitas tamén veces lle ven sacou, máis sí. ennegrecida. Sí. Esta vez que ven máis limpiña, Sí. pero Aínda así saca. é a tripa, efectivamente. Isto quitámolo, porque o que che dixo Xanqui. Sí. Hai moita Pode xente tirar areas. hai moita xente que confunde a lagosta co lumbrigante. Sí. Bueno, ao mellor moita xente que é máis de interior, como a min, que é a xente que vive máis no mar ou na costa. Pero eu creo que unha das diferencias son as pinzas, non? Claro, a Por lagosta exemplo. ten unhas antenas moi longas. Pronunciadas. Sí. E o lubrigante ten as pinzas, o que ti dis. Que están sempre atadas, por si acaso, Por si las moscas, porque si acaso, se che porque teñen pilla inxenio. un bogavante de moita sí. forza, Vale. E despois, como dicías antes que é máis suave, non? O que é o lumbrigante. Sí, o Non é lubrigante non é digamos, así é menos, o sea, é rugoso áspero, sí. na cabeza, pero é un pouco máis suave, digamos, que Claro. esta parte de aquí. E a cor, sobre todo a cor. Vale. O lubrigante de aquí, o noso, Sí. é así dunha cor negro azul. Negro azulado. Negro Vale, azul. vale. E este aquí veselle a cor un pouco máis rosácea. Máis rosácea, sí. Por veña, vámonos meter na grella, que é o que Sí. quero ver eu. Vou É o que quere sacar ver a xente tamén da este saquiño, casa. Vale. a saqueta, e Que rico. procuramos eso, que non se nos escapen os jugos. Vale, como fixo Xuanqui, non? Que ele quería aproveitar ese xugo. Na grella voulle botar un chisquiño de sal gorda, porque Vale. primeiro vámola por
Pola Veciña, parte me deixas da... un pouquiño de sal gorda. Sí, de- por home. suposto, Xanqui. Esqueceu, gracias. Toda para ti. É que xa decía que falta... Competitividade, pero bo rollo, Bo rolliño. Respeto. A sala aquí, que bueno. pedillo, Eso veciño, sí. sempre. Eu creo que chegou o momento de que veña a nosa convidada de hoxe. Que pase, por favor, Marisa, un aplauso para ela. Hola. Hola, ¿qué Ai, tal? Marisa de Valga, que trouxeches a lagosta hoxe, Hombre. Min madriña, a que montaches hoxe aquí. Verdad. Veña. Pon a botar Vamos, na grella. Aí vai Estefanía, que vai botar na grella. Na grella botelle o sal e a lagosta e rociena con un pouquiño de aceite. Vale. Vale, e agora primeiro o marco por o lado da carne Sí. para sellar o que son os jugos Hola. e despois damos Ponte por aquí, Marisa, a volta ponte. pola Cuidado, cuncha. estas son las de Navidad, É Mima, unha señora lagosta. Madre mía. Eu creo que ahora xa oficialmente entramos no verán, Agora que estamos con as lagostas, entramos oficialmente no verán. Marisa, ti comes lagosta ou... Alguna vez sí. Cando se pode. Hombre, claro. Cando se pode. Non se pode sempre. Non se pode porque- sempre. Eso que este día non estaba moi cara, Bueno. Bueno. Depende pa quen, non? Eso. Ademais, é así deste tamaño, Este madre é mía. enorme, Bueno, hoxe en día sale máis caro un chuletón que esta lagosta, En serio? Sí, estas colleron non chegaba aos 25 euros O kilo. Bueno. Ah, pois está ben. Está ben. Está A ver, ben. non é A algo ver, son para todos os días. Evidentemente son cartos, pero Claro. que podes permitir un día que tes festa ou que tes xente na casa, podelo permitir. Efectivamente. Marisa, coméntoche. Boa tarde. Sí, di. Vou facer a mesma receita que nos propós, pero voulle dar un toque que vai ser o que fago a lagosta a grella en vez de cocida. Vale. Pero bueno, vai dar outros sabores. Eu espero que che guste. Sí. Malo Sí. será. Malo será. Marisa, teno claro. Malo será. Malo será que non lle gusta. Eu son de comer ben. No, al son final de comer- é unha lagosta, sabes? Se Claro, fora claro. fora Vai unha que- tortilla, podía, pero unha lagosta, non. E que a grella Boa vai estar. dalle un sabor Sí, moi dalle gustoso. sabor, Sí, claro, Sí, sí. Sí, sí. Por certo, a xente da casa non pode cheirar, por desgraza, pero xa empeza a emanar, Aquí xa empeza a cheirar. Vamos ver o de Xoaki, vente, Marisa. Veña. Hola, Vamos alá. Marisa. Hola, ¿qué tal? Que tal? Ai, Xoan, Bien, bien. Encantado de Bien, coñecela. igualmente. Ai, Xoan. Eu son un clásico, No, xa. Allo, perexil, sal. Esto, mira, junto con estes xuguiños Están buenísimos, que ahora mesmo, sabes, que dixen antes, non podemos perder ningún xuguiño dese. Porque el parteu aquí en riba para non perder o Claro, xugo. para non que no- perder nada, ninguna auguiña desta que está dentro. Que non se pode perder nada, o marisco... Efectivamente. Vale, o machucao que fixetes que levaba allo, perexil, un chisco de sal e un chisco de pimenta De negra. pimenta, xa Nada está. máis, sin máis. Non hai... e aceite. E aceite E de oliva, aceite, claro. pouquiño, Pero claro. nin viño, nin nada. Nada. Entón, agora, o que facemos, xa puxen así para que viñera, para que ves, eso é algo de ingeniería. Sí. Ah, amigo, vale. Inclino a propósito. Claro, a propósito para ter. Entón, agora, simplemente botamos así, ves, nada máis. Buah. Listo, Que pintaza, nada máis. E agora vai ao forno a tope. Sí. Si de 220, 220, 250, 250. Como moito, moitísimo 12 minutos. Nada máis. Nada máis. Aí controlando, depende da potencia do forno, Sí. pero no momento que comece a carne a levantarse, a salir un pouco para fora, Aí paramos. aí collemos e paramos. Vale, Xa vale. digamos, se non se nos seca. E despois o que vamos a facer é un molliño de limón para darlle ser frescor, non? Xa sabemos que se o produto é bo, É unha pinta, pouco lle temos que facer moitas veces. Marisa, chegou o momento no que me tes que dicir cal das dúas receitas crees ti que che pode gustar máis. Cal É das que, dúas? cañota, non che vou a decir agora. Agora non che vou a decir. Hai que probar e despois... E despois xa me dis, non? Hombre, claro, jova. Bueno, pois voute mandar ao sofá dos sufridores e Muy despois bien, chámote, vale? muy bien. Un aplauso para Marisa que está con nós con a volta Venga, do prato. gracias. Marisa de Valga, maravillosa ela. E creo que temos unha chamada. Atención, porque é unha chamada da Guarda, Imos ao epicentro da festa, xente con criterio. Emilia, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes, ¿cómo estáis? Ai, Emilia, que envexa vos teño agora mesmo, ¿Verdad? Teño vos Dime. unha envexa. Oh, que festaza tedes aí, Sí, aquí as festas son moi boas, además de langosta. Empeza hoxe, non, ademais? Empieza hoxe e acaba domingo. Bueno, son moitos días para comer lagosta. Exacto, langosta e máis cousas, Home, pero xa, principal home. a langosta. Pero o principal é a lagosta, non? Sí, sí, sí. É como a festa do queixo en Arzúa, que é o principal. A verdad. O queixo é o principal na festa de Arzúa, e aí será a lagosta. Digo eu, Sí, contame,
a ti, intúo que che gustará, pero non sei que che parecen as receitas que están facendo os nosos cociñeiros. A mí gustame moito que fai o cociñeiro. O que está facendo o Xoanque. Sí, pero non lle botaría allo. Ah, por qué? No, porque é como botarlle allo ás navallas, esas mariscos así que son moi fresquiños, é unha pena botarlle allo. Por alusións, Xoanque Meixeiras, tes algo que dicir ou non dis nada, É querido? por non cambiar moito o sabor da langosta. A ver, Efectivamente, estou de acordo. Bueno, estou de acordo. Vamos a ver. Non hai mellor ameixa que a fresca a saída do mar. está medio de acordo. Eso, Medio de claro, acordo. é que é certo. Como mellor comes, e como mellor se come a navalla, como di a Emilia, é así, sacas do mar e directamente, e que é o mellor manxar, non? Sí que é certo de que estes asados, tantos mariscos, como as tamburiñas e todo isto, un toque de allo, é que eu son fan. Xa. De un toquiño de Porque allo. che gusta que dá. moito o allo. Gústame moito. Igual Aparte que a mí. que unha vez que está asado e tal, dalle un sabor e potencia máis sabor. Sal. O sal é o máximo exponente para subir o sabor. Non hai outra cousa, é o maior potenciador de sabor, non? Por lo tanto, casi para mí que non me falte. Por exemplo, es un pouco de perixel nun salpicón, Xa. ou aquí, pois, é que forma parte. Emilia, Dígame. non sei se che valeu a resposta, en calquera caso, nós queremos que a festa vaya moi ben por aí pola Guarda, e se nos invitades, vamos, Ai, vir, que aquí hai moita langosta demais. Afojades en langosta aí. Afojades en Aquí langosta. estamos a tope de langosta, queremos vender toda. Que guai, pois, mira, oxalar vendades todas, de verdade. A ver se podemos ir un bico moi grande. Grazas por chamar e disfrutade moito, vale? Vale, moitas gracias, Veña. un saludo para todos. Taloguiño, taloguiño. Ai, señoras e señores de Galicia, a lagosta sempre foi un marisco algo aristocrático e a xente con posibles gustou dela toda a vida. Pero empecemos polo principio, baixo o mar. Ali é onde están as nosas lagostas, agora escasas, polo que podemos degustalas entre xullo e agosto, xa que o resto do ano están en veda. Para ir por elas empréganse rascos ou rascas e tamén nasas, e para mantelas con vida, atención, temos as cetarias. Estas máis antigas están ao pé do mar, aquí na Guarda, xa que nelas entraba auga ao subir a marea. Hoxe recordamos, ou acordámonos máis ben delas, porque empeza a festa da Lagosta da Guarda e pensamos que a mellor maneira de facerlles unha homenaxe é cociñalas. Lembrade que as nosas receitas onde estarán sempre? En @avoltascoprato. Ali teredes todas as receitas penduradas, incluídas as da lagosta que están facendo hoxe Estefanía Colmeiro e Xoanque Meixeiras. Así que, por favor, seguídenos nas redes sociais e lembrade que temos o noso concurso aberto, Cañota. O luns, si, vou con Xoanqui. O luns saberemos quen gaña, si quen será o gañador ou gañadora. A ver, Xoanque Meixeiras. Vou po forno. Veña, É que vamos teño ao que forno. Claro. Canto dixeches? Vai. 200 que? Pois mira, este está a 250. Con 10 minutos debería chegar. 10 minutos, 250. 12 e tal, cando comeza a subir un pouquiño, mira, aí o tes perfecto. Cando sae? Ves como sae Cando e sae. queda ese branquiño? Pois aí, ese é o punto. Agora está saindo a de Estefanía. Aí está a de Estefanía Colmeiro que está saindo. Claro. Xoanqui, que son queres para o forno? Como que? Que son queres para o forno? Que son? No, heavy metal. Sempre. Vale, a ver se temos algo de heavy metal, se non igual che poñemos un can. Vale, Vale, tamén. Tras metal. vamos mientras tanto que a nosa querida Estefanía Colmeiro. Veña, imos aló. Hola, Estefanía. A Hola, túa Cañota. xa está subindo, Dime. A túa está subindo xa. Que dicía Xoanqui que está Sí, sí, está sí. subindo. Hola, que Que pasa? corten así douradiña, pero dándolle a volta para que non se seque, é dicir, para que permanezcan aí un sellado para que se concentren os xugos, vale? Isto é obligatorio que o leve Marisa. Quer decir, é obligatorio que coma ela. A Marisa deixalle polo menos a metade para que probe e despois, bueno, daremos a ti unha amiguiña por aquí e de buscar así unha coliña para darche. Haberá algún día un programa no que poida vir eu de convidado? Todo é propoñer yo a dirección. Sí, por favor, querida directora, eu quero vir de convidado ao meu programa comer. A ver quen presenta, eso sí. Ti, por exemplo. No, E me... presentas eu como. Cañotas, eu non teño a túa gracia. Non teño, non sei. Non creo que sea tan gracioso. Veña, con que vamos agora? O teu Cóntame. suíno non ten calquera, Bueno, o eh? swim sí, o swim compro. Por eso. Con que vamos bueno, agora? eu estou, o sea, un salpicón. Sí. Para ser salpicón ten que levar verduriñas. Vale. E aparte das verduriñas, ovo, que o teño aí cocendo. Un ovo cocido de toda a vida, 10 minutiños en auga fervendo. Se non é salpicón, que é unha ensalada. Pois será unha vinagreta. Se non leva ovo, é unha vinagreta. Pero levando ovo, pois é un salpicón. Entón, o teu salpicón que vai levar? Cebola. Cebola. Eu escollín unha cebola tenra, Vale. menos ácida, máis suave.
Vale. para que tampouco lle quite moito protagonismo aquí á lagosta, porque aquí nos interesa respetar ao máximo o produto. É curioso o de facer a lagosta á grella para un salpicón cando estamos acostumados a facelo como di Marisa, non? Cocido. Cocido, O sea, que sí. pode darlle un toque interesante porque a min gústame máis a grella, este tipo de marisco. Efectivamente, a ver, podémola facer cocida, pero por cambiar, por ter outros matices á grella, xa verás, Moi que ben. lle vai deixar aí un regustiño moi rico. Moi rico. A estas verduriñas, o aliño, o ovo voulle botar ao final. Voulle botar o Vale. que é a xema de ovo relada. Vale. E sal, vinagre e aceite. E xa está. Pouco cousa. leva. Pois vamos ver como vai Xoan que Mixeiras. Veña, arrancamos para. A ver. Hola, amigo. Querido Xoanqui, como Aquí vas? estamos. Dentro un popo toda vela. Pica. Alcaparras. Alcaparras. Dalle un sabor moi agradable ás vinagretas. Eu son un fan A ver, das alcaparras. nós non somos tampouco... Non somos alcaparreiros. Quer dicir, Tampouco hai moita produción, non? a alcaparra non é unha cousa que... Non. Danos tempo. Mira o que pasou cos kibis, que viñan Sí. da lado do outro lado e agora É somos verdad, a maior é verdad. potencia, o kiwi máis rico É temos en verdad, Galicia. somos kiweiros. Entende? Somos kiweiros. Ti danos Vamos repartir cartiños, Xoanqui. De que é a salsa que fai hoxe Xoanqui Meixeiras? De que é a salsa? Eso que Limón. É un limón, non? Limón. 664-483-419, teléfono da Voltas co Prato. De que é a salsa que fai hoxe Xoanqui Meixeiras? Buscamos a resposta. Limón. 50 euriños en xogo. Aí o tedes, botando limón. Fixadevos, está xusto botando limón. Así que chamade porque repartimos cartos. Tamén lo Zume de limón, un tamén lo pouquiño, sí, un pouquiño de relar, un pouquiño de mostaza de Dijon, aceite de Mostaza de oliva. brión, dixeche. Sí, por el frío. De Dijon, non, Dijon. Efectivamente. Bueno, a mostaza que temos para casa, Sí. tamén unha mostaza antiga, vale tamén perfectamente. Vale. Un chisquiño dun vinagre suave de viño ou de mazá, Ostras. un pouco de pementa e sal, e xa lle botei. Non lle vou botar outra vez. Pero pimenta sí. E, por suposto, todo isto, collemos un garfo E damoslle voltiñas. e damoslle Hola. voltiñas. Este vai a ser un mollo que vas a flipar do rico que está. Porque dalle moito frescor ao prato, sabes? Ostras, que guai. Moito. Bueno, é curioso porque moita, eu creo que con marisco que descubrimos son moito tipo de salsas, de mollos como o que estás facendo ti, porque como o produto é tan bo, É que o produto moito máis non claro. hai que facelo. Entón moitas veces poñémoslle estas salsiñas e O que está moi guai, facendo descubres moito. Estefanía é ideal tamén, porque é unha prancha, pero iso acompañas con algo fresco, con outra cousa máis, para non... Con isto exactamente igual, non hai que facer nada máis. Non hai que facer nada máis. Vamos a repartir cartiños. Creo que nos chaman de Sada. María José, que tal? Boa tarde. Hola, cañotas, boas tardes. Como estás? Moi ben, e ti? Bueno, pois moi ben. Aquí xa ves entre lagostas. Entre Xa lagostas. te ves xo promocionando o queixo de Arzúa. Tamén. Que produto tedes en Sada? Queres Sada? promocionalo? Tiña moita fama as sardiñas, pero ahora como non sei. Tedes a feira modernista, non é? Sí, Es- sí. ves, Temos que- moitas festas. Sí, que é agora ademais no verán, me parece, se non me Sí. equivoco. Ves. Sí, que sí. Bueno, É moi gustache? boa, eh? Sí, está moi guai. Eu fun un par de anos, é verdade que está moi ben. Gustache Sí. a lagosta? Me encanta, é moi cara, pero sí que me gusta moito. Bueno, non está tan caro. Más caros somos percebes en Nadal, eh? Bueno, sí, eso sí, pero por eso non os compro. Bueno, vale, eu tampouco. Bueno, a ver se polo menos levo 50 euros para comprar un par de quiliños de lagosta. A ver, Non? a ver. Veña, a vamos ver. alá. De que é a salsa que fai hoxe Xoanqui? De limón. Moi ben, 50 euros que marchan para asada. Pues moitas Moi ben, gracias, eh? mandamos Un bico che... Xian. Como? Perdón, que dis? Que non te escoito. Un bico para Xian tamén, que me gusta moito. Pois un bico para ti, Xoanqui. Que Moitas me gustas moito. Moitas Veña. grazas, de verdade. Bueno, María Veña, un José, biquiño. un bico moi grande, grazas por chamar. Vale? Gracias, moitas gracias. Veña. Hasta loguiño. Chao. Xoanqui, esto está xa... Eu teño que esperar que salga do forno. Déixelo que saia. E listo para comer. Bueno, pues pasamos por xunta Estefanía Colmeira e despois vamos co público. Veña, como vas, Estefanía? Estupenda, vou quitar o que é a lagosta Xa, da grella. aquí. Sí, Vale, vamos a a ver. quitar. Hola. Podes facer un tachán, ainda que non A ver, vamos a poñer un tachán. Unha. Bueno, igual, da igual. Outra vez. Unha, dúas, tres. Tachán. Aí está o tachán. A nosa Da lagosta lagosta. de Estefanía Colmeiro. Pois, Estefanía, mentre rematas aí con iso, vou ir xunto ao público. Genial. Vale, que che parece? Pareceme moi Veña, vamos alá. Vamos co público da Voltas co Prato a ver que nos di Marisa. Que ademais hoxe temos moita xente. Vamos lle pedir un aplauso para eles. Dádevos un aplauso, home, dádevos un aplauso. Aí está. De verdad. A ver, voume poñer aquí con Marisa, aquí si podo. Ai, por aquí.
como estás? A ver, como Eu estás? estou perfecto. Estás ben? De maravilla. Non estás ben, non? Choi, hombre. O sofá é cómodo. Non se me nota. Estás estupenda, Estou de maravilla. Estás na flor da vida. Hombre, bueno, a flor non sei. Bueno, a ver, estás moi ben, Marisa. Na flor non sei, pero estou ben. Estás ben, pois iso Sí, é o sí. importante. Iso é importante. Eu xa firmaba ahora para sempre. Sí, claro, estar así. Sí, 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 Chegar aos sí. 300 anos. Bueno, así. Ui, é moito Así, pedir. tal como estás. É moito pedir eso. Moito pedir. Demasiado pedir. E pido 100 e xa está. Hasta os 100 así. Maravilla, maravilla. Non sei cantos anos terán as lagostas que temos aí, pero estaban tamén moi ben como a ti, eh? Tan buenísimo. Teño unha pintaza. Teño unha pintaza. Fo. Aínda sigues sin dicirme cal prefires, non? Eu xa casi sei cal é, porque faina máis ou menos como fago eu. Entón estás falando non che podo dicir, no, Tú no, estás no. falando de Estefanía. No, non che digo, no. Home, máis ou menos Xoanqui non a fai como a ti. Bueno, a ver. Bueno, pois, A probámoslo nuns minutinhos, vale? Sí, perfecto. Un aplauso para Marisa, que está con nós coxe, non voltas co prato. Un aplauso para ela, de Valga. Marchamos, veña, vamos palo. Ai. Vamos con Estefanía Colmeiro, que deixei aquí antes, e quería ver como iba a súa lagosta. A ver que nos conta. Vale, cañotas, A ver. mira, é o Ai, juguiño todo da cabeza. Iso é o mellor, é o xugo. Efectivamente, hai que aproveitalo todo, O manxar. Tes unha culler, un garfo, que sei, un algo para probar eu. Ai, a mí un garfiño deso sóbrame. Sobreches, verdad? Un garfiño E deso deso tamén te sobra un pouco. Un chisquiño deixalle a Marisa, que ten que probar, pero bueno, un chisquiño deixoche. Veña, a ver. Aquí xa mesturando co... A ver, Coa mira. vinagreta. A min a veces chamanme o avión. Non sei se A ver, sabes Xoanqui. por que me chaman o avión, porque eu tamén quero probar iso. Deixa de ver este ten unha pintaza. Dale, o teu forno, Xoanqui. Vamos ao forno de Xoanqui, veña. Vamos sacar iso. Preparado o tachán, Unha, dúas, tres, o tachán! Iepa! Aí está! Xoanqui Meixeiras, espectacular. Espectacular. Bueno, eu creo que hai que levantar a Marisa porque ten que vir probar, así que, por favor, que se levante, que camiñe hacia nós. Marisa de Valga, un aplauso para ela. Ui, perdón. Ai, Perdón. Marisa. Ai, Marisa, É que me emociono, Ven por aquí. Emociónome. Vamos. A ver, vamos. Vai probar, Marisa. Vente, ti camiña, ti. Ti, de momento, vente hasta aquí. Ponte aí. Muy bien. Marisa de Valga, eu creo que non agardaba que fixéramos dúas excelencias como as de hoxe, Porque son excelentes. Sí, son. É así. E mentras tanto vamos facer a pregunta de concurso. Veña, señoras e señores, como se chama o prato de Estefanía Colmeiro? A resposta, xa vos le digo eu, salpicón de lagosta. Salpicón de lagosta, non, Fanny, que vas por aí? Sí. Salpicón de lagosta. Salpicón de lagosta. 664-4834-9, chamade que temos que dar paso á hora galega. É o momento de probar. Veña, come sen presa, pero sen pausa, vai probando os dous. Uf, mira, xa temos aí a chamada. Imos a Tasarre, eu creo que ali non hai lagosta. Antes tiña moita madeira, non sei agora. Chus, que tal? Boa tarde. Xa vai con Hola, moito, boas tardes. Tedes madeira agora ou ali ou non? Aquí hai de todo, hai boa comida tamén. Vale, Boas vale. lagosta. Pero lagosta non. No, marisco de cortello. Bueno, pois por 50 euriños, veña, como se chama o prato de Fanny? Stefani, salpicón de lagosta. Moi ben, 50 euros que marchan para Sarria. Un bico moi grande, Chus. Un saludo para todos vos. Moitas grazas. Adiós. Gracias Hasta a logo. vos, boa tarde. Chao. Ai, como estás? Xa probaches os dous? Probei os Moi ben, pois imos aló. Por comer comido todo. Marisa de Valga, despois de comer as dúas lagostas, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? A ver, están buenísimas as dúas, Xa, a verdad, pero eu vou mellor con este. Estefanía Colmeiro co seu salpicón a grella, en vez de cocida lagosta, aí está. Bueno, señoras e señores, rematou a semana,